Abrimos a nosa sección en clave social e hoxe imos falar de o Día Mundial contra o Tabaco institucionalizado, palabra que hai que coller carreiriña, no ano 1978 pola OMS, pola Organización Mundial da Saúde, a promoción da prevención do tabaquismo e as políticas efectivas para reducir o seu consumo é o obxectivo fundamental dunha xornada na que saben moito na Asociación Española contra o Cancro e na Delegación da Coruña. Pois hoxe nos vai a acompañar Rosalía Fernández, que é psicóloga e técnica en prevención, que evidentemente pois grande parte do traballo que fan durante o ano é en este sentido, tratar de previr un costume que ten moitísima xente e que non é o mellor para garantir a saúde. Rosalía, que tal? Moi bons días. Hola, bons días. Decía que todavía hoxe, despois do que, ao meu entender, cambiaron as cousas dende hai uns anos, pero sigue habendo moita xente que fuma, sigue habendo moita xente que ten ese hábito do tabaco, do tabaquismo, non? Sí, dende a asociación, dende as técnicas de prevención, atopamos que hai moita xente que sigue a fumar o tabaco que chamamos tradicional, xa sexa de cajetilla ou de liar, pero sobre todo o que estamos atopando é nos máis novos, a poboación máis nova que está saltando a novos dispositivos, non? Como os famosos vapers, ou o produto de tabaco calentado, porque sí que é certo que se vende como un produto, ás veces, nos máis adultos que consumen tabaco tradicional como un produto para deixar de fumar, o cal non é certo, pero logo nos máis novos tamén, como teñen saborizantes, como teñen cores, bueno, pois moi atractivas, atopamos eso, que se inician cada vez máis cedo, non? De feito, temos que 80% dos casos do tabaquismo se inician antes dos 18 anos. Entón é algo que dende prevención nos preocupa, aínda que un consumo bastante recente e que veremos as consecuencias máis adiante dentro duns anos, temos que ter cuidado eso co inicio do tabaquismo cada vez máis pronto, máis cedo. E como se loita contra un costume tan extendido, porque é certo, non? Decíamos o tabaquismo e agora estas novas alternativas pois parece que levan como moitos séculos institucionalizadas. Imagino moi complicado loitar contra toda esta, digamos, infraestructura que está moi arraigada, non? Sí, é certo que a industria do tabaco ademais se transforma, non, con estos novos dispositivos, pero nós o que facemos, temos o Día Mundial sen tabaco, que é o día 31 de maio, entón facemos campaña máis forte ese día ou durante esta semana, non, que é a semana sen fume, pero sí que é certo que é unha campaña que queremos facer durante todo o ano, sensibilizando, tamén nos centros escolares, tamén dende os centros de saúde. É importante que os máis novos coñezan que estes dispositivos non son inocuos, non? Que teñen sustancias que tamén poden ser canceríxenas, que tamén son perxudiciais para a súa saúde. E ademais, tamén estamos promovendo os espacios en fume, porque a maneira de axudar os que fuman que non fumen e os que non o fan, os máis vulnerables, que ás veces son nenos, son adolescentes, para que non consuman ese humo de segunda mano, non? Ese fume de segunda man. Entón, é importante que haxa, de feito, este día 29, imos firmar o convenio de Campus en Fume, conseguimos que o campus de Esteiro de Ferrol da UDC, da Universidade da Coruña, sexa un campus en fume, co cal é a maneira tamén de protexelos. E a mí me ven a cabeza, Rosalía, cando saliu a lei antitabaco, non sei se chamala así, popularmente coñecida, que se parecía ao apocalipsis, e é certo que evidentemente as persoas que fuman terán os seus dereitos, pero parecía que iba a ser unha quebra da sociedade, e ao final hoxe en día está totalmente asumido, non? Sí, porque o certo é que observamos que tanto a subida de prezo destes dispositivos ou do tabaco tradicional e restringir, non, os espazos onde se pode consumir axuda que a xente deixe de fumar, axuda que non se inicien os xoves tan pronto, co cal, sí, ás veces parece que se ven coartadas, digamos, as liberdades, pero realmente non é así, senón que logo hai un beneficio na saúde da poboación.
e sobre todo o que falaba antes, non protexer os máis novos que realmente moitas veces non elixen onde estar, e as sustancias quedanse impregnadas tamén no mobiliario, nas cortinas, bueno, é importante telo en conta que non só é o fume, senón tamén as sustancias que son dañinas para a saúde que quedan impregnadas en obxetos. Decíamos que antes falabas de lugares libres de fume, por exemplo, pues esa iniciativa Campus sin fume. Imagino que o fume se refire non só ao tabaco, sino desas alternativas novas como os vapeadores, non? Eso é, ese fume que moitas veces parece que a xente cree que pode consumir incluso nos interiores e que tamén está prohibido, ao final o que provoca é ese fume de segunda man que é perxudicial para a saúde dos demais. Logo tamén nesta liña temos que tener en conta, bueno, pois tamén os máis novos que están expostos a ese fume digital, moitas veces pois os influencers ou en series, en películas, voltamos ver este tipo de consumo, que non se advierte moitas veces dos efectos perxudiciais que ten. Estamos a falar con Rosalía Fernández, que é psicóloga técnica de prevención da Asociación contra o Cancro, na delegación que hai aquí na Coruña, e que, ademais, pues, nos fala deste 31 de maio, este sábado, se non o digo mal, se non contei mal os días, que vais a celebrar o Día Mundial sin Tabaco. Pero, claro, vos agora celebrades isto na Asociación contra o Cancro, pero é que levades todos os días do ano traballando contra a mesma situación e contra o mesmo inimigo, non? Sí, de feito, as nosas campañas, aínda que teñen un día pois máis potente, digamos, como pode ser este 31 de maio, o que pretendemos é que sexan campañas durante todo o ano, non? Por exemplo, pois eso, combatir o tabaquismo, nós tamén temos programas de deshabituación tabáquica para quen queira deixar de fumar, e logo a prevención, ¿no? Para os máis novos, para que non consuman estos dispositivos, pero é certo que calquera das nosas campañas de prevención están durante todo o ano. Agora comezamos tamén máis forte coa campaña de protección solar, pero algo que tamén hai que facelo os 365 días do ano. A campaña de cribado de colon para que a xente participe. É certo que a prevención é un dos pilares importantes xunto coa investigación e co apoio e acompañamentos pacientes e familiares oncolóxicos. A prevención é un dos pilares, como decía, moi importantes, co cal sí que é certo que poñemos máis o punto de mira nese día para que todo o mundo saiba que hai un Día Mundial sen Tabaco, pero son campañas que as levamos a cabo durante todo o ano e para toda a poboación. E aparte a Asociación contra o Cancro, que loita evidentemente con todas as riscos que hai neste caso e que poden poñer en perigo a saúde, que poden provocar un cancro, non só contra o tabaco. Falábamos ao principio, reflexionaba eu tamén con persoal de comunicación da agrupación estes días, que ao final, por moito que se fale, ás veces toda esa información non chega, porque me decían dende a Asociación contra o Cancro, aquí na Coruña, que ás veces hai moita xente que, por moito que saiades en medios de comunicación, descoñece todos os servicios que ofrecedes, non? Sí, creo que é importante dicir, as nosas portas están abertas, logo temos un teléfono que 24 horas, que é o 900 100 036, que é gratuito, para que a xente que teña calquera dúda, que queira pois preguntar calquera cousa da asociación pode chamar, pero sí que é certo que todos os nosos servizos son gratuitos. Temos atención psicolóxica, atención social, logopedia, nutricionista, fisioterapia, e dicir, bueno, logo temos actividades tamén, pilates, bueno, para exercicio terapéutico, para os pacientes, e que todo isto é gratuito, non é necesario ser socio da asociación. Isto en cuanto a apoio e acompañamiento. Logo temos as campañas de prevención das que vimos falando, e logo invertimos tamén moitos cartos en investigación, ¿no? Porque queremos conseguir a supervivencia, un 70% de supervivencia no 2030, é importante que invertimos en que se consigan novos tratamentos, en poder ter unha maior supervivencia. Que mensaxe lanzaríamos, Rosalía, a xente en relación xa con este día contra o tabaco que se celebra este sábado, que lle lanzamos? Evidentemente que participen, non, en todas as actividades que ides levar a cabo aquí na comarca,
pero con que nos quedamos para tocar esa fibra sensible e tratar de cambiar o chip? Por suposto, o que diste, non? Que participen, teremos mesas, se teñen calquera dúbida, va a estar o noso voluntariado, que tamén é un pilar moi importante da asociación, sobre todo que teñan en conta que os novos dispositivos non son inocuos, que se queden deixar de fumar, deixar de consumir este tipo de dispositivos, que a asociación sempre poden axudar. E sobre todo ter en conta eso, que calquer produto, sexa tabaco tradicional, as bolsiñas de nicotina, os vapers, que son perxudiciais para a saúde, vale? Que a asociación pode axudar en calquer momento, que calquer persona pode deixar de fumar en calquer momento da súa vida. Pois a Rosalía Fernández, psicóloga técnica de prevención da Asociación contra o Cancro, neste caso representando a delegación que hai na Coruña e na comarca, na provincia. Moitísimas grazas, a ver se conseguimos tocar esa fibra sensible e aumentar a xente que abandona o tabaco e as alternativas máis modernas. Grazas, un saúdo. Grazas a ti, encantada, un saúdo.